propósitos de Estelantis son precarización, son explotación, son sumisión, son deslocalización y ahora a outra palabra máxica que é reconversión. E isto todo é ca complicidade das administracións públicas, da Xunta de Galicia, do seu presidente que o único que fan é vir a sacarse a foto, da administración local do Concello de Vigo. E a todo isto tamén temos que meter no paquete o Goberno do Estado e a Inspección de Traballo, que ante as múltiples denuncias que levamos feito por todos os incumplimentos non fan absolutamente nada e miran para outro lado. Solo nos queda unha cousa: mobilizarnos, confrontar as políticas deste sector e seguir na loita. Nos últimos anos, o Goberno Central destinou 154 millóns de euros do PERTE ao Grupo Estelantis. A Xunta investiu 81 millóns de euros na última década. A pesar destas importantes inversións, a estabilidade e a carga de traballo na comarca de Vigo non están garantizadas. Estamos na antiga Citroën en algunhas auxiliares do sector de auto, facendo o mesmo traballo que o persoal das empresas principais, pero cobrando moito menos que calquera outro operario. Levan anos recibindo subvencións dos nosos cartos. Estas administracións públicas son cómplices da situación actual do sector da automoción. Eu estou representando o persoal do CETAC, unha fundación sen ánimo de lucro que compite co resto de empresas con prezos baixos debido á precarización das condicións laborais do seu persoal. E a empresa o que quere facer mirando o Dios Tavares é facer tamén unha mini Estelantis, recortar, precarizar, rebaixar os custos salariais ca excusa de que aquí non hai traballo. Cada día prodúcese máis con menos xente. As consecuencias son altos ritmos de traballo, a presión sobre os traballadores, máis lesións e peores condicións de saúde laboral que se traduce en maior xente con enfermedades laborais non recoñecidas. Queremos un país con proxecto, con industria, que sexa garante dun futuro laboral para todas as persoas. Sen industria non hai futuro.